Bule, Milú, imos atrasados. Os Fernández están nos agardando. Claro, iso pásache por meter o fociño onde non debes. Viste que eu me meta a fozar no cubo do lixo? Ui, faltoulle ben pouco. Arrea, Milú, de non estarmos mirando as gaivotas esmagábanos os dous. E agora, como faremos para subir ao barco? Unha lata de cangrexo, a palabra carabullán, un home afogado, unha carta, un rapto xusto diante da miña casa, e chumbo crevacabezas. Veña, Fernández, onde metiche os documentos? Eu que sei, Hernández. Mandaron as da xefatura, estaban no peto dun que afogou. É que aínda non demos identificado. Tintín, que casualidade! Imos ir a bordo do Carabullán polo asunto do mariñeiro afogado. É un placer, detective Fernández con F. Detective Hernández con H. Oi, oi, oi. Quen é? Quen se atreve a molestar o Capitán Haddock? Non hai ninguén. Será o whisky. Quen é vostede? Condenado, barco. Condenado. Saiba que son o capitán e que podo facer que lle poñan cadeas. Non diga parvadas. Alan é un bo mariñeiro. É leal, sacrificado. Bos días, quero falar co señor Tintín. Saiu, mau, en fin, tanto ten, xa volverei. O señor Tintín, dixéronme que saíra. Podo pasar. É un placer coñecelo. Chámome Tornasol, Silvestre Tornasol. E lin que van buscar un tesouro.